O Auditorio Municipal de Rianxo é a Casa da Cultura do Cuartel Vello, pero tamén os soportais da Praza Castelao e os centros socioculturais das parroquias serán escenario dunha dúcia de funcións a cargo das máis destacadas compañías galegas de títeres que participan no Festival Titiriberia, que entre o 22 e o 30 de decembro recalará no municipio rianxeiro. Ten un formato descentralizado, agás dúas parroquias que por razóns de espazo nos seus locais socioculturais non van recibir nesta edición afectada, xa digo, pola COVID a actuación, sí que se buscou que na medida das posibilidades dos recintos culturais das parroquias, pois que haxa tamén oferta en cada unha delas. Ademais das funcións, o programa da mostra inclúe diversas mesas redondas, obradoiros e exposicións. As exposicións, algunhas son producidas propiamente pola asociación para trasladar e dar contexto sobre a traxectoria da familia Silvente, de onde ven a orixe dos Barriga Verdes, e a outra é unha produción propia que se fai este ano coa entidade Xirapaus, que vai facer unha exposición con autómatas onde os títeres van ser manipulados por sinxelas manivelas de pau. O festival conta co apoio do Concello de Rianxo e da Deputación da Coruña, que apostan por seguir a promover a cultura nun ano difícil para as artes escénicas. Todos estes esforzos é porque a actividade cultural, como xa tamén explicou o alcalde, ten que estar na rúa, ten que estar con nós, ten que estar no medio da sociedade, porque nós desde a Diputación sempre decimos que a cultura é un dereito e tamén unha necesidade. Ademais da organización do festival, que acada xa a súa cuarta edición, a Asociación Morreo o Demo puxo en marcha o proxecto da Barraca Aula para divulgar a tradición dos títeres entre os escolares. O festival é para expoñer as distintas concepcións do teatro de títeres que hai en Galicia e no mundo. Da Barraca Aula é un proxecto para promover o coñecemento do teatro de títeres entre os escolares. Hoxe, estivemos xa presentando da Barraca Aula aquí en Rianxo e se xuntan estes dous proxectos durante o festival e durante todo o ano. Para chegar ao maior público posible, a Asociación Morreo o Demo publicará a grabación de todas as funcións na súa canle de YouTube.